Ola e un saúdo a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Sí, é venres pola noite. Estamos en directo no Bar Celeste, non o martes, que xa estivemos en directo, pero un segundo programa do Bar Celeste en directo esta semana. Por qué? Pois porque o Celta xogou o partido de ida de oitavos de final. Aquí a miña voz, un momento, podemos parar isto. Aí está. Porque xogou o Celta un partido de oitavos de final, o partido de ida de oitavos de final en Balaídos fronte ao Olympique de Lyon. Bueno, pois comezou adiantándose, despois houve unha expulsión, o Celta tivo ben pouco balón, todo hai que dicilo tamén, o equipo francés con moi poucas ideas conseguiu finalmente cun erro dun a ver, stay, sí. A ver si parecía que había algún problema, parecía que había algún problema técnico, pero agora parece que xa está solucionado. Así que, benvidos e benvidas ao Bar Celeste, porque imos comentar nesta vindeira hora de programa con varios convidados este empate a un do Celta fronte ao Lyon nos oitavos de final da Europa League. Para comentar todo isto moito máis, temos realmente o instigador deste programa. El escribiume e díxome, por que non facemos un especial? Pois aquí estamos en directo facendo un especial e está no outro lado da liña cibernética o meu amigo o Cumbias, Joaquín Avellán. Que tal, Joaquín? Unha aperta para Suecia. Unha aperta. Creo que a ocasión o merecía. Entón, moito do que falar deste partido pois, dos máis trascendentes do Celta no último lustro, na última década. Un partido onde tivemos de todo. Polémica, fútbol, incluso polémica antes, durante e despois do partido. Efectivamente. E un Celta de Vigo que xogou contra o Olympique de Lyon e conseguiu, agora falaremos todo o partido, as claves tácticas, os erros ou acertos arbitrais. Eu creo que merecía a pena pois xuntar e facer terapia conxunta frente ao partido dos xoves, que vai ser un partido de alta tensión. Pois sí, eu nun principio pensaba que ia estar con Joaquín simplemente, pero tamén apareceron por aquí máis convidados, entre eles, en Vigo, preparada está Marta Comesaña. Que tal, Marta? Estaba bastante triste e, sobre todo, bastante enfadada co que ocorreu sobre o céspede de Balaídos onte. Hola a todos. Hola, Joaquín, hola, Antón. Que tal? Pois sí, estou de acordo co que dixo Joaquín, que temos que facer terapia. Eu preciso de terapia, a verdade. O cabreo aínda me dura. Ou sexa que sí, aconteceron moitas cousas e a maioría polo que aguantou o equipo, boas, porque tendo en conta como se puxo o partido no minuto 55, puido ter sido moitísimo peor do que aconteceu, pero che dá rabia porque cando xa estabas vendo a beira non do mar, xa chegando á beira, entrou ese balón por un erro de Radu que non merecía, porque fixo un partidazo. No merecía, pero bueno, é así o fútbol e xa está. O que dicía eu antes, o fado do porteiro que fai moitas boas paradas ou unha boa actuación e finalmente nos últimos minutos erra e bueno, pois temos que evidentemente lamentar isto. Temos tamén ao outro lado da liña este venres pola noite o noso bo amigo e celtista, profesor titular de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, Jorge Luis Bueno. Que tal, Jorge? Que tal, como estades? Pois sí, raro estar aquí unha noite de venres, pero, bueno, xa que temos aí a Marta con ese hoodie de Dramones, pois realmente... Dramones?
é o que temos un par de dramones seguidos, ¿no? Despois do cabreo que tivemos no partido do Real Madrid, pois este cabreo por motivos a veces parecidos, a veces non, co partido do outro día, pero, bueno, coincido con Joaquín, un partido de oitavos de final da Europa League, pois ben merece falar, aínda que sexa unha oriña sobre o que pasou, ¿no? Que aconteceu nese partido e a sensación que se nos quedou de que, bueno, punto positivo, pois que queda todo por decidir, que demos a cara bastante ben e que, bueno, aínda que pinta mal, porque non é o mesmo xogar aquí que alá con baixas que imos ter, bueno, a verdade é que non foi... Ata o minuto 54 foi un partido, do 54 no adiante, pois foi outra cousa que dista moito de ser fútbol, ¿no? Por as dúas partes. Bueno, o noso derradeiro convidado de hoxe pois foi andando ao estadio e voltou andando tamén para casa con ese 1-1 en riba. Poeta, vigués distinguido, gañador de varios premios literarios, o meu pai Antonio García Teijeiro. Que tal, Antonio? Como estás? Hola, pois moi boas noites a todos. Dicir que vos escoito perfectamente a todos, menos a Marta. Marta non escoitei nada, todos escoitaste, eu a Marta non a escoitei. Supoño que falaría pero e agora me escoitas? Os demais me escoitaste? Os demais sí, non teño ningún problema. Sí, Jorge sí, por suposto a Joaquín e tamén Antón, pero a Marta non. Marta, por lo que sexa, non escoitei. É raro, porque os demais escoitamos perfectamente a Marta. Sí, non escoitamos a ben, non sei por que non. Pois eu non, son cousas misteriosas que ten internet. Misterio de internet. Esperemos que fago, Antón? Saio, volto? No, eu penso que non. O mellor non sei se iso se podería solucionar con Antonio saindo e voltando a entrar, a ver se iso a situación. Marta, eu diría que Marta que volvese que saíse e volvese a entrar, a ver se hai sorte, porque eu escoito perfectamente a todos. Vale, podemos facer ese intento. Podemos facer ese intento e a ver se iso soluciona a situación. Se non, pois non sei o que pode estar pasando aí. Xa houve algún programa técnico antes de comezar. Non está habituada a Canle a que haxa programa en directo moi raro a noite. Vai ser iso. O venres é día de... Non é día de traballar para o programa, é día de repasar, de sair por aí. De descansar, de sair, claro, de ir ao cine, de facer ese tipo de cousas. Pero bueno, foi un partido con moito que comentar. Así que, mentres entra o Marta de novo no programa, pois quero preguntarvos polas vosas sensacións rápidas en nunhas poucas verbas despois deste partido, porque, como dicía Joaquín, pasaron cousas antes, despois, durante o partido. Precisamente, está Marta de volta, a ver se agora a escoita Antonio. A ver, que coloquei uns cascos, a ver se así comigo. No? Escoita? Bueno, pues, no? Que raro. Non a podo escoitar. O último que podemos facer, Antonio, é que saias ti e voltes a entrar, e entón, se iso non arranxa o problema, é que non hai solución. Claro, que nos escoitamos perfectamente, Antonio. Sí, porque non escoitamos un problema, así que sai un momento, Antonio, volta a entrar e a ver se iso arranxa o problema. Pues vaya, mándame fora. No, pode ser ti. Mándame ti fora. Ah, vale. Fora da clase. Fago peor, mándame fora e volvo a entrar. Como colexiado a Borja onte, non? Exacto. Efectivamente, a ver. Exacto, sí. Neste caso non por doble amonestación, neste caso. No, neste caso non. Ese polémica, esa polémica. Por problemas técnicos. Mentres Antonio entra, podo ir abrindo o debate. Sí, podedes ir abrindo o debate brevemente como sentides despois dese empate que case que sabe a derrota, non? Polo que ás veces mira, non ten esa sensación. Quero comentar coa parte. Está aí de volta, a ver se vai Marta, no, pero es que agora Marta está, a ver se agora vai ou non vai. Pero Marta, a ver. Hola. Ahora sí que Agora sí, vale, perfecto. Abrimos la ronda entón con Joaquín. Abrimos a ronda. Bueno, despois de o primeiro que teño que dicir é que eu non estou defraudado, non estou desanimado, porque nunca estiven animado para esta... Bueno, Antonio. Eu, dende o principio, nunca tiven fe en que esta eliminatoria... Podemos pasar todavía, Antonio. No, sinceramente, nunca o pensei.
E a verdade é que me doeu moitísimo máis a derrota do Madrid que esta. Bueno, que este Pero si empate. non foi na derrota. Que este empate, claro. quiero decir que para mí Pero sabe a derrota. Con sabor a derrota. Para mí sabe a derrota, sinceramente. Porque o Olympique de Lyon é un bo equipo, pero tampouco se come ninguén. Agora lle faltaban dous ou tres xogadores interesantes que tampouco viñeron. E creo, sinceramente, que o Celta é inferior ao Olympique de Lyon. Creo que xa está facendo máis do que realmente podería ter feito, porque realmente o equipo que temos é o que temos. É dicir, e a verdade é que en ningún momento vin o Celta superior ao Olympique de Lyon baixo ningún concepto. Non me gustou demasiado o partido, pero é un partido que non se pode definir con unha palabra ou dúas. Habería que dicir moitas cousas diferentes. Se pode falar do árbitro, se pode falar de alineación, se pode falar dos cambios, se pode falar da expulsión de Borja, que foi definitiva, evidentemente, pero é que o Celta en todo o partido tirou en condicións a gol dúas veces. Unha que foi gol e a outra que Borja non puido facer máis porque o porteiro lle saiu moi ben, tapando os espazos, e eu non vi ninguna posibilidade máis do Celta de poder meter un gol hasta minuto 54, que é cando creo que é 54, cando expulsan a Borja Iglesias. Entón, bueno, a verdade é que si me doeu como foi o gol do empate, non? Porque Radu estaba a un nivel francamente alto, non estaba dando moitísima seguridade, pero bueno, eu estaba dicindo ali ao meu lado que vai tanto canto a fonte que ao final rompía, non? Bueno, pois é o que pasou. Para min é unha cousa relativamente esperada, para min era esperada. Preocúpame máis o Betis e a derrota co Madrid e os partidos que tocan ao Celta vir a continuación, sobre todo fora de casa, que o resultado de onte. Así que, bueno, desanimado non estou e desilusionado tampouco, porque nunca estive ilusionado con esta eliminatoria. Volvo a repetir que se perdeu a posibilidade de avanzar na Europa League en Ludogorets e a partir de aí xa perdín a ilusión, sinceramente. Sí, Joaquín, sí, porque aunque hai que pasar xa páxina diso, pero hai que recoñecer que non te tocaría un Olympique ni un Aston Villa. Bueno, e iso non o sabes, porque non sabes como iban a quedar os seguintes partidos. Pero ¿Cómo? Claro. Bueno, en fin, cada un ten a súa opinión e a miña opinión é esta, sinceramente. Non estou desilusionado e punto. Temos o que temos, chegamos bastante ben. Pero Antonio, tan bo. Déxame rematar. Fixemos ben as cousas en Europa e punto. Nada máis. Tampouco hai que darlle máis importancia. Pero bueno, Antonio, que tampouco había quero decir, vexo que non é tan bo o Olympique de Lyon. Eu estou bastante. Non é tan bo, pero é moi superior ao Celta. Non poría o moi. Non. Moi superior é gañar un 3. O moi superior é gañar un 4 e contra 10 estes tipos non facían unha. Antonio, non foi un baño, Pero, Joaquín, son as sensacións. Sí. Non solamente que hai que gañar un 3. Sí, entendo perfectamente. Pero podo explicarche a miña opinión. O Olympique de Lyon, que ten xogadores moi superiores ao nivel do Celta, como Hendrick, como Tyler Morton, como Tolisso onte fixo unha exhibición. Os que non xogaron, o mellor xogaba onte, Antonio. O mellor xogou onte. O mellor do Olympique é Hendrick, sen ninguna dúbida. Non teño ninguna dúbida. O mellor é Hendrick e despois están Tyler Morton e Tolisso, que o medio campo deles sí que foi arrollador contra o noso. Eso é verdade. Pero o Olympique de Lyon, ser o mellor equipo que o Celta, sobre todo por nomes, non o vin un Olympique de Lyon fluido, non vin un Olympique de Lyon. A min decepcionoume, podemos centrar neso, o plantexamento de Claudio. O Celta, cando tiña o balón, eu tiña unha sensación de perigo. Quero decir, tiña a sensación de que o Celta, cas pouquiñas veces que saímos co balón, a conducción de vecino que me ratou tal, vin un Olympique de Lyon que deixaba espacios e frouxo. Non me deu unha impresión dun equipo imbatible para nada. Dentro do campo do Celta fallou lastimosamente. Do centro do campo salvouse un pouco o vecino e a verdade é que Moriba nin estaba nin se esperaba. Sí, o centro do campo do Celta foi moi frouxo e iso impediu crear moito máis oportunidades. Pero eu creo que o plantexamento de Claudio, Bueno, por algo sería. Creo que era... Porque creo que non confiaba moito no medio campo visto. Sí.
Pero por outra Para banda, min tampouco. Sí. son sensacións e son opinións, Joaquín, respecto a túa, Sí, por suposto, certo. pero considero que o Olympique de Lyon é superior ao Celta, por desgracia vai non demostrar en Lyon. Vamos a ver. Eu non estou tan... Eu creo que o Celta ten complexos en Lyon. Xalá me equivoque. Sí. Pero eu digo a miña opinión tamén, Antonio. Eu creo que eu creo... por suposto, eu creo que un Celta, bueno, podemos falar primeiro do partido de onte. Vale, sí, claro. Xa falaremos logo. Eu xa falei do partido de onte. Sí. Eu vou comentar rapidamente o partido de onte, que, como decía antes, a min pareceume que era o mesmo plantexamento que contra o Madrid, un Celta especulativo, un Celta que se quería darlle o balón ao contrario, e logo circular rápido con Suedber e Javi Rueda. Saiu ben unha vez e marcamos gol, e pouco máis creamos. Pero logo, a partir da expulsión, claro. Claro, só lo remato con unha cuestión. O que agora se chama defender en bloque baixo no fútbol moderno era o que antes se chamaba autobús. Sí. Foi un autobusazo, sí. Un autobusazo como Madrid, como este. É o que se chama ahora. Estamos poniendo moi bonito. Defendemos en bloque medio, defendemos en bloque baixo. Bloque baixo é un autobús pero como a Copa do Mundo. É a poesía do clásico. Sí. A mí tampouco me gusta ese tipo de planteamiento, tampouco me gusta. Sí, pero precisamente, Antonio, se estamos de acordo, ti máis eu, de que o Lyon ten mellor plantel, o mellor, se ti queres competir unha eliminatoria, o mellor é case ter un plantexamento de mínimos en casa, amarrar, saber, tendo a estrategia de facer dano a contra, e logo xa veremos cando eles intenten... Para min, claro, decepcionoume o plantexamento de Claudio, pero tampouco podo, quero dicir, dende o momento da expulsión foi un partido de supervivencia. Un partido moi angustioso para o celtismo, e pese a todo, eu non vi un Lyon que sempre é difícil, que o Celta puso un autobús, non puso un autobús, puso, vamos, 3 autobuses, puso o Atsa Vigo-Nigrán, o Atsa Vigo, o Atesa Vigo-Bayone e outro máis. Pero que o Lyon custoulle moito, o Lyon marcar un gol a Frouxiños, quero dicir. O equipo de casa. Sí, mira, por unha vez os datos din algo. Se nós tiramos 3 veces entre os 3 paus, eles tiraron 6. Que é un número moi pequeno de tiros. Pero polo autobús, que se defendeu ben o autobús. Porque ao final... Bueno, porque é o mérito do Celta niso. O autobús está moi ben, e se eu non digo que non, pero digamos a verdade, é o autobús. Era un dominio absoluto e é moi difícil xogar contra autobuses así. Pero era un dominio pero non creo que fose un dominio incómodo. Pero a sensación que daba para mí no campo Olympique de Lyon era distinta a la que daba o Celta. O Celta, en canto tiña o balón, perdía e non sabía que facer con el. A verdade é que o medio campo do Celta foi un desastre, pero non por vecino que fixo o que puido, sino porque o compañeiro de vecino era Moriba e a verdade é que non chegou absolutamente nada ao partido. Entón, un medio campo frouxísimo, que ten que ver coa lesión evidentemente de Miguel Román, pero hecho que hai. E dese autobús baixa nestes intres o sexto con tertulio que é o noso amigo cofundador do bar Fernando Rodríguez Estevez. ¿Qué tal, Fernando? ¿Qué tal? Buena tarde. Un saludo a todos. Me encanta ver el bar repleto, el de la V y el de la B. Coincido con Joaquín. No muy superior el Olympique, sí que podemos considerarlo superior, pero no un equipo arrollador. Me esperaba otra cosa, con todo lo que se había hablado antes del partido, vamos, me esperaba un acoso y derribo, y en absoluto, con lo cual no era cosa para tanto, todas las opciones abiertas para la vuelta. Tampoco. Yo creo que el Celta tiene opciones de pasar la eliminatoria en la vuelta. Una pena ese no diría error, bueno, esa mala suerte de ¿Cómo no error? Decirlo claro, igual que decíamos de Guaita, un error brutal. Tirouse mal, realmente. Horrible. Tirouse horrible. Y no pasa nada por decir que claro, eu penso que non viu ben. Non pasa nada,
Pero tamén hai que decir que se non fora polas 4 ou 5 paradas de antes, Pois é o que estaba dicindo. Sobre todo tivera sido un 5, e sí que xa acaba Sí. a eliminatoria. Bueno, fixe sobre todo unha parada de moito mérito. O remate de cabeza de Yumanchu que se foi un paradón. Ese, Eu non lle estou botando a culpa. Non está increíble. Valor gol. Valor gol. Non lle estou botando a culpa a Radu para nada, pero hai que decir que aí fallou, punto. Hai que decirlo, non hai que sacrificalo, por Pero a mí favor. no me parece un fallo garrafal, no, se le escapa porque va fuerte el balón, se le escapa. Por debajo del case, por debajo Pero, del... pero eu penso que o problema desa xogada é que se tirou mal, non viu ben, tirouse mal. No, pero era porque non viu ben, tiña moita xente. Había moitas pernas diante, moita xente, foi un barullo. De feito, eu pensei que estaban revisando por se acaso había falta previa, porque tantísima xente había que non eu non vi Pero a claramente. falta previa foi posterior cando o balón estaba dentro. Posterior, sí, pero por eso, que realmente foi que non é xustificar, pero había un revolutum ali de Penras que era unha cosa... No, é que non hai nada que justificar, Jorge. É que fixo un partido fenomenal, é un gran porteiro, e aí, pues, fallou, já está. É humano e xa está, falla como poden fallar. Exactamente. Bueno, por desgracia... Como viron Marta e Jorge o partido para completar un pouco as diferentes opinións? Sabemos de Joaquín, sabemos de Antonio, un pouco de Fernando tamén, pero Marta e Jorge, que sensacións tedes despois dese empate? A ver, a miña sensación é que houve dous partidos distintos. Un ata o minuto 55 e o outro 55 ata o 96. Basicamente, para min, a expulsión condicionou completamente o partido. Sí, pero o Celta xa estaba botado atrás, O Celta xa estaba botado atrás. Claro que sí, o Celta xa estaba botado atrás, claro que sí. Pero non do xeito do que se botou cando se quedou con 10. Y con uno menos atacamos tamén, hai que decirlo, todo hai que decirlo. Claro, entón, un xogador como a Borja, que recibe tan ben e protege tan ben o balón de costas, nun partido como este era fundamental. Básicamente, sobre todo se vas a estar como era a idea, non defendendo un bloque baixo, entón ou facendo autobús. Eso, autobús, clarísimo. E Marta, e sobre todo se pita algunha falta tamén, Claro, para mí é que iso é a segunda parte. Diso podemos falar despois tamén. Sí, diso podemos falar sen dúbida. Podemos falar despois. De que o Lyon foi superior, claro que sí, por plantel e por todo, é un equipo superior. Claro. Pero precisou dun árbitro e dun erro do noso porteiro para empatar o partido. Correcto. É así. Claro que eso di todo. Non chega a ser por Empatar, Eso penso que o di todo porque... Empatar. Empatar. Pode ser que a semana que ven cheguemos ali e nos metan 3. Perfecto. Pode pasar, é normal, xogan en casa, todo o que queirades. Pero para mí, o que fixo onte o Celta é de un mérito brutal, precisamente porque estamos nun lugar que non nos corresponde, nen por plantilla, nen por experiencia, nen por nada. Cando Lyon é un histórico, tal vez venido a menos, pero un histórico en Europa. Un histórico de segunda fila. Bueno, vale, claro, non é un, non sei, non é un Valle. Pero é un histórico que con moitísima máis experiencia en Europa do que nós. Entón, o que fixo o exercicio de non sei, de loita, de coraxe que se botou en riba todos os 10 que xogou, os 11 despois os 10 que xogaron, chapó. E foi realmente triste como se empatou ao final por un erro tonto porque había moita xente no área e non viu ben. Que imos facer? Pero eu penso que dentro de que probablemente nos eliminen hai que quedarse co bo. E o bo foi que o equipo respondeu aínda tendo todo en contra. Esa é a miña opinión. Jorge. Sí, a mí, eu tamén penso un pouco parecido. Eu ainda diría máis. Para min tamén é claro que houve dous partidos distintos. Ata a expulsión de Borja foi un partido e despois foi outro distinto, donde xa os condicionantes cambiaron e xa a cousa foi de outra maneira. Pero penso que no comezo, penso que os primeiros, sobre todo os primeiros 25 ou 30 minutos, aí sí que foi un partido máis
onde Olympique estivo dominando, onde se veu claramente pois que evidentemente son un equipo sobre o papel bastante mellor, pero que xusto cando eles estaban dominando fomos quen de intentar facer o que a idea que tiñamos na cabeza e fixemos ese xogadón tremendo onde marcamos... A mellor xogada do partido. A mellor xogada do partido. Sí, totalmente, de acordo. Onde eu creo que aí sí que se veu que quizáis, evidentemente, eu tamén estou de acordo que Moriba non fixo un partido bo, pero Vecino penso que sí que estuvo un pouco mellor. E aí se veu... Pero un solo jugador non pode aguantar o medio do campo. Evidentemente, pero aí se veu pues, que ten máis experiencia, que ten máis corpo, que ten algo máis de toque e de caridade. Ás veces tamén movía os brazos, ¿no? Para indicar aos xogadores, aos compañeiros que se colocaran. E xusto aí, cando eles estaban pues, dominando un pouco máis, nos marcamos un golazo espectacular e logo tivemos a ocasión de marcar o segundo. Sí, e aí iso cambiaría as cousas. Cando comeza o problema. E estamos outra vez, pues, a ver, faltos dese acerto que precisamos, pero despois eu tamén insisto en que, con todo e con iso, se tivésemos recibido unha arbitraxe xusta coas mesmas faltas que nos a eles, Exacto, aí estamos de acordo totalmente. E non tivésemos a expulsión de Borja, o partido de tú a tú sería outro partido distinto por completo, e se soamente así só conseguiron un empate, o mellor pues estamos falando dunha victoria. Por eso digo yo que en la vuelta está abierto todo. Yo tengo más fe. Pasa que la vuelta pues xa estamos condicionados a que Borja pues non xoga, claro. Bueno, Mingueza tampouco. É outro distinto, non? Eu tamén penso que non sacou tampouco, a ver, os cambios que fixo, ademais de pensar no partido de que estaba xogando, porque creo que sacase a Jutlá foi algo que fixo porque precisaba alguén que fose un pouquiño máis tanque, digamos, ¿no? para pelexar co contacto que estaban facendo e non sacou pues, a outro xogador máis técnico ou con máis calidade porque non estaba o partido para ter calidade. Nese momento era pues, intentar por unha peza máis nese bus que tiñamos, ¿no? Porque era o que tiñamos que facer, resistir e intentar pues, ir ali cos menos goles en contra posibles se podía gañar, pues mellor, ¿no? Pero, bueno, penso que o partido de volta vai ser outro partido distinto por completo e que visto, claro, sí, poden ter incorporacións novas que non xogaron este día e podemos perder 3-0, perfecto, eso é así. E se xogan mellor que nós, eu non teño nunca problema en perder, non? A mí o que me fastidia é que partidos como que xogamos o outro día non perdemos porque Exacto, ese é o problema, ese é o meu cabreo este. Non? Porque houve condicionamentos que afectaron muitísimo o xogo e o desenvolvemento do partido, que é o que triste, hombre, que en igualdade de condicións, pues que gano mellor, non? Coas pezas que cada un ten, que evidentemente, pues nós temos menos pezas sobre o papel que eles, lóxicamente, pero que sin da por riba tes menos pezas, tes unha persoa, pues que condiciona tantísimo o desenvolvemento do partido, pues apaga, vámonos, non? Sí, e imos falar dende logo do belga Lambrechts porque realmente foi protagonista para mal, dende o meu punto de vista do partido. Pero, bueno, a mí realmente, para dicir rapidamente, despois entramos noutras cuestións, a mí pareceme realmente claro que o Olympique de Lyon foi para min un equipo decepcionante, non? Porque, sí, tivo moito balón, tivo un 65% de posesión durante a primeira metade, pero que fixo co balón? Cousas moi predecibles, cousas típicos centros bastante doados de despexar. Tiros de Endrick, basicamente dende fora. Tiros dende fora da área. Que ojo, que como tira ese chico, cuidado. Ese tío vai ser moi bo, tío. Realmente tira moi bo. E tivo un par de paus que hubo un que vin dentro, Para min, sabendo que o Olympique é mellor equipo con Celta, porque xa o dicíamos que sobre o papel o era, e despois sobre o céspede tamén o foi, hai que dicilo, pero o que despois fixo co balón a min non me convenceu realmente. Se eu fose un seareiro do Olympique de Lyon, non estaría contento por eso digo yo que non é para tampouco é fácil xogar contra un equipo que ponga... Bueno, pode ser. Sí, non é fácil. Pode ser que tamén haxa máis. O Celta lle poñen, sempre nos queixamos, e cando o Celta lle poñen un equipo en contra que te pon un bloque baixo, como se di agora, autobús para min,
Pois evidentemente o Celta Pero pasa... ese autobús hay que saber ponerlo, ¿eh? Hay autobuses y Bueno, autobuses. sí, vale, Antonio. Maguregui, vale. No, Maguregui no. Sí, Maguregui también lo Sin ponía. insultar, Antonio, Hay sin que saber insultar, ponerlo. Vale. que Maguregui... No, Pero- es que el no bloque digamos bajo nada. puede ser un jaleo ¿De de qué gente bloque bajo? o puede ser un bloque organizado. O Entonces, Celta está defendendo ben. hay que Pero, diferenciar. a ver, pero un momento, eu entendo que non é doado Sí. xogar contra un equipo que se bota atrás, pero sendo Pero atrás de que Olympique de Lyon, maneira? pero O Celta sendo renunciou ao pero ataque sendo totalmente. o Olympique de Lyon un equipo Renunciou ao ataque. mellor que o Celta, pois Renunciou o balón. eu penso que o demostrou sobre todo por ter o balón, pero o que fixo co balón a min non me Claro, convenceu. por eso que estou dicindo, porque non é doado Pero- xogar con 11 tíos. Pola razón que sexa, pero se un equipo Non é doado, non. Pero No, bien pero Pero defendido. pasaba do medio do campo. Bien Sacando defendido. un par de salidas rápidas que non valieron para Iso nada. precisamente- Pero Antonio, unha cousa, Vamos a ver. Antonio, moi ben, pero tú crees que a presión do Olympique de Lyon contra 11 iba a mantener 90 minutos? A presión que fixeron todo. Sí, porque que- tiña todo o armario que o Celta non tiña para empezar. Non teñen por armario, Antonio. Non o teñen Celta non tantos ten marcados. No. O Celta ten máis. Non estou de acordo, Antonio. O Celta creo que ten máis fondo de armario que o Lyon. Do nivel. Por favor. Sí. por favor, Logo, por favor. sí. O Lyon están todos marcados. O fondo de armario do Celta, por Dios. Si non tiñamos medio do campo, non temos máis que a Sotelo. Que fondo de armario tiñamos, por Dios. Si non tiñamos... Fer López. Hombre, por favor, Fer López. Fer López. É malo, Sí. Fer López. No, malo, pero tampouco... Non, é malo. ese fenómeno Carreira que nos saiu do contan, banquillo pero tamén. tampouco ese fenómeno que nos contan, Bueno, Pero iso tampouco- varía. Bueno, é Hombre, xoven Eu aínda. quero é deixar xoven. claro unha cousa. O Celta fixo todo o que podía facer. É dicir, non teño que reprocharlle nada aos xogadores do Celta. Nin tampouco ao adestrador. Non teño nada que reprochar. Fixeron o que puideron facer. E iso está clarísimo. Pero a mí non me gusta como xoga este Celta. E veño dicindo desde o primeiro partido de Liga. Non me gusta como xoga este Celta. O Celta acaba de empurrarme a ser resultadista, única e exclusivamente. E repito, a mí tamén me defraudou o Olympique de Lyon. A mí tamén me defraudou. Pero tamén hai que saber un pouco o que, é dicir, todo que os partidos son de 180 minutos, é dicir, hai un partido de volta. A mí non me gustou o Olympique de Lyon, pero sé que é un equipo superior ao Celta, está clarísimo. Como se demostrou, eles mesmos... para min é superior ao Celta, bastante superior ao Celta. Pues Ainda para que mí aquí no. non xogou nada, porque o Celta tampouco deixou xogar. Ah, aquí no jugó, pero superior. Vale. O sea, vale. É que é un equipo moi ¿En qué te basas superior. entonces? ¿En qué Por te algo basas? Non é moi foi o superior. Oye, Non é moi Fernando, superior. por algo foi o equipo que máis partidos gañou na fase inicial. Me da igual, yo E estoy aquí o hablando Celta, de esta aquí o eliminatoria. Celta fixo o que non podía Aquí, facer, meterse atrás como un aquí- equipo pequeno. Aquí Eso lo foi que, o fixo o aquí Celta. lo que cuenta así es de lo que, claro. aquí lo Porque que cuenta es esta eliminatoria. Porque é inferior. Si chega a xogar de outra maneira, levamos 4. Ay, sí, No creo. ya estamos con los easy. Bueno, venga, hombre. Pero Bueno, hombre, bueno. Y si yo tuviera ruedas sería una bicicleta. En los te digo. pajaritos preñados. Que non, hombre, que non. Pero vamos a ver, Que non. Que temos un equipo moi freuxiño, nada máis, así de Bueno, claro. non creo. De eso nada. E que xa de eso fixemos nada. Eu tampouco bastante creo. Europa. De eso nada. Non creo, Antonio, No. non creo. Vives Moi en un mundo frouxo. paralelo, macho. No. Temos No, un no. equipo moi frouxo, moi No. frouxo. Unha bueno, plantilla moi frouxa. De E sexta. nada No. máis está Sexta en la facendo liga. máis do Sexta que en la realmente liga. estamos facendo máis do que realmente podíamos facer. Sexto en la Porque liga temos e un pode adestrador ser que quinto manda domingo. truco en La Habana. Y Como- cuartos de como final. pasemos, Antonio. Equipo, nada, hombre. E ollo, xa digo hoxe, octavo como moito na liga. si Antonio non pensa Xa que veremos. vai subir E eliminados en do Lyon, posto. ademais Bueno, 2-0, 3-0. Eso te digo claro. Xa veremos. Bueno, Joaquín, hombre. No, Bueno, pero No, que a ver, pero que por lo que dice Antonio é normal que nos eliminen porque o Lyon é moito millón. Un entón poquito tampouco máis alto hai que non se escoita avergonzarse aquí. por iso. Claro. Bueno, é igual. Vale, perfecto. Tenemos un equipazo, jugamos un partido estupendo No, ayer ninguén está e non dicindo merecemos iso. empatar. No. Ninguén está dicindo iso. Ninguén está a dicir eso, pero imos escoitar o que tiña que decir Jorge e tamén Joaquín. Jorge, dale. No, sobre isto, nada, que eu tamén penso, a ver, cando falábamos disto, eu sí penso que nos primeiros 25 minutos a mí non me disgustou en exceso
como se estaba levando o partido. A min tampouco, Nin tan siquiera pola parte do Olympique de Lyon. De feito, houbo momentos que fixeron dos mellores movimentos que fixo aquí un equipo en todos os 4 partidos que tivemos embalaídos de equipos europeos. Entón, bueno, ata ese momento sí que era un equipo que estaba a propor cosas e nós estábamos pues facendo o que podíamos e foi cando aí pues fixemos incluso esa xogada estupenda que deu lugar ao primeiro gol. Unha xogada illada, por certo. Claro, illada. Houve algúns intentos antes que, evidentemente, se son superiores a ti, pues non che deixan facer o que ti queres facer, pero ainda así somos capaces de ver ocos, de facer esa xogada e logo a segunda oportunidade. Es un jugadón, es un golazo. E quen dixo que non? Eu dixen que non foi un xogador. No, pero foi illado. Pero que digo, illado. Eu que digo, como que non tiene do xogo do Celta. Non marcamos, pero Antonio, non marcamos un gol de córner, non? É que non marcamos un gol de córner, de chiripa, un de penalti. Marcamos a mellor, Antonio. Un golazo impresionante, No, pero non só iso. Non só iso, foi a mellor xogada que fixo ningún dos dous equipos nos 90 minutos. A mellor xogada. Si pretendes ver un equipo jugando bien 90 minutos, deja de ver al Celta, ya te lo digo. No, perdona que te diga, pero Celta non xoga ben nin 30 xoga ben. Bueno, é certo que o partido contra o León prácticamente estades influídos por moitas cousas, pero non estades, si collemos agora todas as crónicas dos partidos do Celta del primeira xornada hasta ahora, veredes que non hubo un partido decente. Mentira. Eso non é así, porque... Bueno, o do Madrid. Non estou de acordo. O Madrid foi malo. A mí, a ver, unha cousa é que o xogo do Celta non vou dicir máis nada. A min, o equipo do Celta, o xogo do Celta este ano non me gusta, e díxeno desde a primeira xornada. Punto. Non me gusta. Se vos gusta a vos e disfrutades con ese fútbol, pues a mí non me gusta o xogo, todos estamos maravillados. Tivo partidos bons. Tivo partidos moi bons. De tanto rollo celtista. Tivo partidos moi bons. A mí non me gusta o xogo do Celta, non me gusta. Pero pensar que a mí me encanta. Que non houve ningún partido. Bueno, pues perfecto. Perfecto, si te gusta, pues está la concepción de fútbol que tenga cada uno de nós. Perfecto. A ver, tampouco que me encante. Pero partido. Bueno, y a otros le gusta Bocina. ¿Qué vamos a hacer? A mí me gusta. Cando decimos que nos encanta, eu penso que o que hai debaixo diso é salientar o feito de que o que está a facer Claudio Giraldez é sacar petróleo coas pezas que ten. E iso é algo que penso que todos salientamos sempre. Totalmente, eu tamén lo digo. Pero sempre, en cada partido hai o mellor 10, 15, 20, 30 minutos onde si vemos outra cousa que nos gusta, ¿no? que encaixa un pouco máis con esa idea de xogo que penso que todos queremos que o Celta despregue, ¿no? E que lle costa moito, e sempre falamos desa falta de acerto, falta de mordente, que sería pois outra cousa, ¿no? Pero bueno, de aí o que quería decir antes, penso que ata esa primeira media hora era un partido bastante decente para os dous equipos, e a partir de ese momento, pues todo se foi ao carallo. O sea, xa non foi un partido de fútbol, pero para ninguno dos dous equipos. Uns porque non podían facer máis que resistir numantinamente, e outros porque non eran quen de facer nada que non fose tirar de lonxe e a ver que non foi un partido. É a solución cando hai autobuses, claro, non? Tirar de lonxe. Claro. Pero que digo que noutros momentos con equipos moito máis superiores, nunhas circunstancias dese tipo, o normal era pues, ter perdido pues, un 4, e xa estaba, non? E aínda así, pues fomos quen de resistir e de intentar que todo pues, se deixe para o partido de volta, non? Que xa é, digamos, o mérito que penso que todos lle dimos a ese resultado, non? Pero tendo en conta, ademais, isto é o que eu quero sacar como tema. Tendo en conta que o Celta puxo autobús, xogou a defensiva, evidentemente, e conseguiu, ainda así, porse por diante no marcador, un Celta na segunda metade xogando 11 contra 11 podería ter continuado a facer o mesmo e tentar marcar un segundo gol que casi o marcou gracias á xogada de Borja. Para min, o que realmente mata o partido son as decisións do árbitro. Claro, é que o que condiciona todo é o árbitro. No? Porque eu entendo que o Celta contra o León non pode xogar doutro xeito que non sexa ese.
en Francia e en América fora da casa e con todos os Onte xogadores non do dicías Lyon. ti iso, Antón. Como? Non dicías cando me escribiches e me echaches os teus puntos de vista, estabas decepcionado con ese autobús do Celta atrás. No, pero precisamente, pero Bueno, pues entonces. decepcionado porque levamos 2 partidos nos que o Celta entrega o balón ao contrario. Bueno, a mí pues eso xa non me está, gusta. pues xa está. Pero evidentemente, Pues o que estabas dicindo, non se lle pode xogar o de Lyon de outra maneira, pues bueno, non sei. pues eu non vexo como se Mellor non. Podo facer Sí, sí. Eu creo que o plan de partido de Claudio era darlle o balón o sea, totalmente, autobusazo que querades, pero é que tamén a presión que fixo o Lyon foi moi intensa. Non deixaban salir co balón dos pés, quero decir, moitas veces tiñan marca home a home, durante moitos minutos. O Celta, cando rompía esa presión, que o fixo 3 veces en 90 minutos, era quen de xerar perigo. Pero para min, a idea do partido era aguantar a primeira parte, porque estas eliminatorias son complicadas. Pregúntalle a Guardiola como lle foi indo de Valente no Bernabéu. O sea, quero decir que é complicado. A primeira parte, Claudio saiu a guardar a roupa, saiu a ver que pasaba, cazou unha contra, fixo unha xogada brillante, pusémonos un 0. E logo, eu supoño que os xogadores do Olympique de Lyon, a partir do minuto 60 contra 11, o seu ritmo físico, a súa presión, a súa capacidade física, iría a menos. E para min, o partido quedou roto a partir da expulsión de Borja. Que é certo que a min, como celtista, e como gustaríame un Celta máis propositivo, porque a min a sensación que me deu o Lyon en defensa foi de fragilidade. E digo así, o centro do campo do Lyon impresionoume. Tolisso, espectacular. O chaval Morton, xogadorazo premio en 2 anos. Arriba, Endrick pouco máis. Pero Endrick é moito máis do que nos tenemos. Porque é un xogador diferencial. Diferencial. A estos niveis. Claro. Sí. Claro. Pero para min, a defensa do Lyon pareceume que podemos facer dano ao Lyon. Quero decir, non me pareceu parecemos centrales malos co balón nos pés e que podemos é unha mágoa que non saía ben o partido, pero para min o partido na segunda parte eu esperaba unha tónica similar e un 2-0 do Celta. Pero bueno, un contra o Lyon non un resultado imposible de remontar ali, porque se empatas vas a prórroga. Temos que estar contentos. Temos que estar contentos coa plantilla. Coa plantilla que temos podemos estar moi satisfeitos, porque de verdade que esta plantilla para min é unha plantilla fallida, sinceramente. Para mí non. Para mí non. Claro, para mí tampouco. Sí. Bueno, pues aí está. Sí. Eso é lo bonito do fútbol. Es un tema de mano e outro non la ve, que uno ve penalti, outro non o ve, e que uno ve un bo xogo e outro non o ve. Yo creo que es una plantilla amplia que en calidad. Amplia, sí. Mira la amplia que ahora Antonio, é amplia. Si me dejas acabar, Antonio, te lo agradezco. Si me dejas acabar, luego yo te escucho, pero déjame acabar. Digo que es una plantilla amplia con calidad inferior, que lo hemos comentado muchas veces, a lo que nos gustaría, a lo que debería, pero es que ahí está la mano de Claudio. Es que Claudio hace que esta plantilla pues sea mejor de lo que nos parece. Pues eso é o que estou dicindo eu. Claro, pero gracias al traballo de Claudio, pero non me podes decir que é unha plantilla maravillosa cando non temos centrocampistas neste momento, temos tres centrocampistas e veremos como, non temos dianteiros porque se Borja non sale non hai que meta un gol, etcétera. Como me estás dicindo a min? E temos un porteiro que si como se lesione, xoga o vosso amigo Iván Villar. Ayer metió un gol Javi Rueda. Ayer marcó un gol Javi Rueda. Sí, Javi Rueda, sí, que... Bueno, ¿Y qué me contas? Que os defensa van a ser los que van a meter los goles de Celta. Vaya, por favor. Bueno, Borja, una plantilla descompensadísima. Borja ¿Pero por qué? Más compensada que otros años. Es una plantilla más compensada que otros años. Muy compensada. Ya veremos. A ver ahora quién xoga, quién mete los goles cuando Borja non estea. Bueno, pues ya lo verás. Bueno, Borja, falta un partido. Borja va a estar solo un partido, en Liga. Bueno, pero estamos falando de una eliminatoria y estamos falando de cosas que... Bueno, pero ¿qué más da si ya sabemos que... Bueno, es igual. Vale, perfecto. Tenemos una plantilla Marta, ¿tú crees la remontada o no? Temos unha plantilla fenomenal, o equipo xoga de maravilla. En realidad no hay que remontar. Somos mellores que o Olympique de Lyon. No, claro, efectivamente. No hay nada que remontar. Hay que ganar un partido. A ver, va a ser difícil, sí. ¿Hay posibilidades? Sí, alguna posibilidad haberá. Claro.
Sí, hai Claro. máis posibilidades de lo que yo pensaba. Evidentemente é moito máis difícil que indo a lo menos cunha renda dun gol, non? E xa non Sí, digamos bueno, con claro. dous. Eso sería moi difícil. Sería moi difícil. Evidentemente. De Claro, todos que os imaginade que en vez de ter este empate, polo que sexa, non marcamos ese primeiro gol como nos pasa moitas veces, remata o partido 0-1. Claro, aí sí que a perspectiva era bastante máis lamentable, claro. moralmente, anímicamente, que che marque un 0-1 no 96 sería outra cousa. Penso que a sensación moral é un pouco diferente, é un pouco distinta, creo, ao que pasou co partido do Madrid, porque neste caso a sensación é intentamos resistir, fixemos o que poidemos a partir dunha situación que tiñamos en conta, bueno, solamente pero es que además, sí, pero es que además esa presión de la que hablaba, creo que era Joaquín antes, esa presión que hizo asfixiante el Olympique, el mérito del Celta es que en varias fases del partido la rompe, es capaz de romperla, y el medio del campo se queda con una de espacio para hacer lo que le da la gana. Varias veces pasa eso. Y eso es un meritazo del Celta. No hablo de oportunidad clara. Hablo de esa fase del juego. Es decir, si non hai pisada área non hai oportunidades. Bueno, pero un medio del campo que tenga espacio para crear contra un equipo como este, pero a mí me parece... A mí o que me pareceu bastante salientable foi iso precisamente. Con esa presión consigues neses primeiros 20 minutos conseguir, aínda que sexa unha vez, se atés e a metes, amosas que eso pode pasar máis veces, como de feito así ocurriu. O risco que hai con esa presión brutal é que, como perdas o balón, podes ter posibilidades polo medio. E tivemos dúas ou tres. Só metimos unha das tres. Ese é o problema, que se tiñamos metido por dous, perfecto, non? Pero era o único que podíamos facer contra esa presión tan brutal coa xente que tiñamos, que realmente o resultado, pues eso, non foi mellor por os feitos, non? Pero esa opción de decir podemos ver ocos e podemos ver ocasións, aínda que sexan poucas, non é unha cosa mala para facer ali. Es una cosa moi meritoria lo que ha hecho bueno, e despois eu tamén o penso, que é o meu meritorio. O que único que disiento é que temos unha plantilla que non me gusta e que temos un tipo de xogo que non me gusta. E se a mí o que non me gustou neste partido, ademais de esas cousas que estáis a comentar, foi o árbitro. Realmente o árbitro, criticamos moito os árbitros da Liga Española e con razón, pero para min este foi das peores arbitraxes Dous problemas o árbitro, dous problemas graves, moi mala colocación. Sí. Eso é primeiro. Bueno, es que hubo dos veces seguidas que le da el balón en 40 segundos. Pero peor que iso é a diferencia de criterio a hora de sinalar faltas e tarjetas. A doble mara. Unha barbaridade. Unha doble mara de medir. Porque é certo que Borja estaba desquiciado, pero hai que ver que placajes lle facían. Claro. E non pasaba nunca nada. Agarrado por detrás, levantado, e non pasaba. Ademais, hai que acabar. No fútbol hai que acabar con iso. Houve ademais unha cousa que para min realmente é un signo de que un árbitro está a facer unha mala arbitraxe. Ademais de todo o que dicides, pero houve unha lei da vantaxe que deu a favor do Celta que non era vantaxe ninguna. Non era, é verdade. Entón, claro, iso xa di que o árbitro está a ler mal a xogada, que está a ler mal o partido, e despois, por suposto, esa disparidade de criterios que foi... Eso foi o máis grave de todo. Porque o Celta cargou uno de tarxetas incribles e ao líder de Lyon daban avisos nada máis. A expulsión de... Cando chega o primeiro cartón amarelo a Borja xa levaba nese momento recibir as máis hostias que eu que sei. Pero de verdade, quero dicir, houve este tipo de xesto que ahora se fai, ¿no? De achegarse ao xogador e advertir que como siga así, pues ese como sigas así sucedeu 4 ou 5 veces. Sí. Totalmente, de acordo. Eso é... Foi un erro tremendo. Deu a sensación. Como vedes a expulsión de Borja? Para vos é xusta e inxusta? O árbitro tería que ter feito algo diferente? A ver, eu vexo unha cousa moi clara. Por que tardou casi medio minuto en decidir? Cousa rara. E avisaron que xa tiña... Cousa rara. Para justificar, dizer que foi o
o asistente quen yo avisou. Si fose o asistente quen yo avisou, non tardaba máis de 10 segundos. No, claro, evidentemente. Estivo Foi o esperando VAR. que lle soplaban do VAR e iso é ilegal totalmente. É ilegal. Ademais de ser ilegal non ten sentido, porque se o árbitro toma unha decisión, non pode ser que un tipo dende o VAR lle diga que está ben ou que está mal. É que non poden entrar en nunha segundas amarela, ¿no? amarelas, non é? Claro que non, claro que non. Por eso disimulan para salvar o Q, que pasa sempre igual, pois que foi o asistente e non foi o tipo do VAR, que foi que estaba a 30 metros o asistente, está a 30 metros o asistente, no vio nada. Eu tamén penso que nun partido desas características, cando xa non é liga regular, cando non é fase de grupos, cando non estás a xogar puntos, que estás a xogar Tes que pensártelo moi ben. totalmente un partido, aínda que fora un codazo, que o é, o que ti non podes decir é un xogador cunha amarela xa previa por ese codazo. Outra cousa é unha entrada destas, cos tacos por arriba, perna, que sae voando, vale, aí segundo cartón. Unha agresión, algo así. Unha agresión. Pero nesa xogada, como na porteira, se viron moitas Sí, aí totalmente. Porque pelexas co balón polo alto con Borja e con outra xente, con Willow e con máis, houbo moitísimas. E ninguna foi ni merecedora de cartóns ni faltas tan sequera. Cando corres e pos en risco condicionar tanto un partido, non podes expulsar un xogador. E non sei se recordades unha xogada que hubo na segunda parte, no que forcexean Jutgla e un central, e Jutgla así un pequeno pum, e pitou falta xa automáticamente. Sí. Diz que é fácil de pintar as faltas aos dianteiros e como se lles permite aos defensas. Isto ten que cambiar no fútbol porque acaban co fútbol realmente. É terrible. Por iso digo que o árbitro decisivo en canto a todo o demais. Penoso sen ningún cartón amarelo, pues pode sacarlle amarela por esa falta e xa está, pero non pode xogar un condicionamento tan importante nese partido por algo así, ¿no? E ainda por riba se engadimos o tema do VAR e tal, pues xa, claro, é todo un despropósito. Eu a teoría que tiña, que o comentei antes de empezar o programa, é que o segundo cartón amarelo de a Borja Iglesias foi estrategia, foi preparado polo corpo técnico do Lyon, porque que tal como reaccionou todo a defensa do Lyon ao mesmo momento, non? Sabendo que Borja tiña amarelo, pois pega un pouco, falle un pouco así de meter porta que faga unha falta e forzamos a segunda amarela, tal. Debo impresión para a repetición, por como saltaron todos os defensas e todo o equipo do Lyon a protestar e tal, a meter presión, e logo entrou claramente o VAR a decirlle o árbitro prácticamente como que se quedou pensando así, non levou, creo que ata un momento levou man a... antes de tomar a decisión. Pasou así, claro, se ti ves claro, ti pitas, sacas cartera, vas directo, ou vas a parar co asistente, pero por que te quedas ali no medio? E aparte se queda medio empanado, así, 20 segundos, e logo, pues sí, segunda amarela. É que é ridículo. É ridículo. E aparte, pues hai que ter lectura de partido tamén, o que decía Jorge. É unha eliminatoria de octavos de final de Europa League. Que quero decir, que vas a obrigar a un equipo a xogar 40 minutos con 10 contra 11 por unha xogada que se estás deixando os xogadores ser físicos, pues vale, podes chegar a como fixo cos xogadores de Lyon, unha advertencia, ten cuidado co cóbado, tal, bla, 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 bla. No, de feito, Claudio quería cambiar a Borja despois desa, sabes? Sí, bueno, viuse na televisión claramente. Tiña 10 minutos nada máis, botaron no 9. Sí, claro. É que ademais na televisión vese clarísimamente que Claudio vai cambiar preventivamente a Borja, pero xa non lle dá tempo porque nun segundo saca o segundo cartón. E logo, outra cousa, agarróns para cortar. Eu estou de acordo que un agarrón para cortar unha xogada é amarelo, pero non pode ser que no minuto 15 o xogador do Lyon fai un agarrón, non saca cartón, Mingueza fai un agarrón leve, cartón amarelo, ese Mingueza para a volta. É que non pode ser. Esa idea de algúns árbitros que, por exemplo, unha falta no comezo do partido ten menos importancia que unha falta un pouco despois, non? E iso non ten sentido. Non ten sentido ningún. Se é cartón no primeiro minuto, tamén é no 99.
que eu tampouco nunca crin nesa historia de bueno, falar coa xente por se acaso. Non, é que un agarrón e unha falta grave igual de grave no minuto 1 que no minuto 90. É que esta idea que temos de, bueno, o principio, ese justamente o que queres facer é non condicionar, logo non podes sacar o segundo cartón amarelo. Que ademais é que a mesma filosofía. É o que moitos xogadores din. É a primeira, sí, pero que falta é? Claro. Que tipo de falta é? Non é por unha acumulación, non? Nese caso, é polo tipo de falta que sexa, non? Entón, a min decepcionoume moitísimo o árbitro porque estou acostumado a que as arbitraxes en Europa en xeral adoitan ser mellores que as arbitraxes na Liga Española. Non é o caso de Lambres. Depende moito da nacionalidade do árbitro e da liga na que pite, porque está claro que non é o mesmo un árbitro pues, de unha liga un pouco máis potente que outro árbitro deste tipo. Non? Entón, claro, tamén é un problema que o nivel xeral en europeo está caendo bastante. Teño entendido que nesta primeira, digamos, partidos de ida, tanto de Champions como de Europa League, creo que hubo erros arbitrais moi gordos. Sí. Hubo un contra o Leverkusen. Contra o Leverkusen, sí. Contra o Leverkusen con Arsenal, por exemplo. Ese foi gordísimo. Por eso estou de acordo co que di Jorge, que o nivel está a declinar bastante da arbitraxe. Como fútbol en xeral. Como fútbol en xeral, sí. Hai algún nome neste partido que salientedes, porque, bueno, pode que haxe algún xogador que os gustase en particular. Creo que Jorge estaba a falar de Vecino. Hai algún xogador, algún nome propio? A mí gustoume Starfelt moitísimo antes. Starfelt, sí. Sí, Starfelt. E Williot tamén me gustou. Sí, eu penso que Williot tamén fixo un segundo partido moi bo. Están encadeando partidos. O lobby sueco está a funcionar moi ben. O lobby sueco funciona perfectamente. Sí. E despois Radu tamén, malia ese... Pero Radu perdeu, é dicir, para iso... Que injusto ese porteiro, Pasa un partidazo. Digo cho por experiencia. Sí, no, sí. Fixo unha parada de valor gol, pero... É así de injusto. Eu sempre dixen, ademais, que todo o que fan para que haxa máis vistosidade no fútbol vai en contra sempre dos porteiros. Non lle deixan tocar un pé non sei que, non poden permitir recibir un base atrás, todo para mellorar o fútbol, que o paga sempre é o porteiro. Bueno, para mellorar o que haxa máis goles. Eu, de feito, daría a opción a facer un pequeno cambio de cara ao futuro. Penso que as cousas irían moito mellor se poidesen os equipos ter a mesma posibilidade de xogar se tes varios delanteiros, varios defensas, varios medios e podes en momentos distintos do partido sacar que houvese a posibilidade de que un equipo tivese 2, 3 porteiros e que 2 pudesen xogar no partido, pero que o cambio non contase como cambio de xogador de campo, sabes? Para que non te vises tipo non que entran aí a poder cambiar, non? Porque eso faría claro, dar un pouco de importancia a ese posto, ¿no? Así facendo o fútbol un pouquiño, non? Estaba pensando que Estaba pensando dos porteiros a vez. No. Dos porteiros que podesen xogar Antonio, e non cambiar, ¿no? Imagínate ali con 5 porteiros contra o Lyon. Como pasou no outro día co partido do Tottenham, ¿no? Que despois de 2 erros gravísimos, pues pobre chaval, claro, eso pues queda un pouco feo, ¿no? Un pouco raro, ¿no? Que pase iso. Pobre chaval. Como se fora un castigo, ¿no? O sea, o mellor ese chaval non tiña que ter xogado de titular nese partido, ¿no? Eso é o que dicían, Jorge. Iso é o que non tiña pinta, que xogara 2 partidos en toda a temporada e o poñen ante ese partido. Claro, que foi tamén... Pero bueno, sí, que eu tamén penso que salvo ese error do final, pues o partido ate ese momento foi un partido bo, ¿no? De Radu. Bueno, hai dúas cousas máis que comentar. Evidentemente, como dicíades, está unha eliminatoria a 2 partidos, 180 minutos, que realmente son 190 ou 200, porque os partidos dedicadeselles moito tempo xeralmente. Se temos prórroga, bueno, iso xa, sen contar a posibilidade de prórroga, non? Ojalá non teñamos prórroga. Eu penso que as posibilidades do Celta están aí, pero son moi escasas. Pero
para ser un pouco positivos, tendo en conta que pois os ánimos non están moi altos debido a ese empate, debido a como se produciu, o árbitro, etcétera, etcétera. Cal podería ser un argumento para vos para ter certa esperanza en que o Celta poda chegar aos cuartos de final? É dicir, hai algún argumento que podedes comentar, que podedes mencionar? Pichar a Lamine Yamal. pero dentro, non dentro da ciencia ficción futbolística, pero dentro da realidade. Pero a quen quitas, Antonio, a quen quitas? A quen quitas, por poner a cualquiera dianteira. Xa sei. Era broma. Para convencer a Antonio de que o Celta ten posibilidades, que argumentos podedes Fer é o máis optimista. Fer, ilumínanos. No, yo creo que defensivamente comportarse igual y, bueno, intentar atacar un poco más, ser un poco más valiente, pero vamos. Quedarse con 11 no campo, iso é importante. Claro, sí, quedarse no campo e ter un tamén, non? Ter os 11 no campo e ser quen de facer eses robos de espazos máis veces. O sea, que o que fixemos no primeiro gol e intentamos facer unha segunda vez e non saiu, que saia 2 veces, polo menos, ¿no? Creo que o que temos que facer, o tentar facer é iso, ¿no? O máis importante é non encaixar pronto. Non encaixar, claro, que se encaixas rápido xa complexo. Sí. Podo decir unha cousa? Sí. Moito cuidado co Celta. Cuidado. Ai, Joaquín, ai. Cuidado co Celta. Que os franceses están moi contentos, teñen moito lío ali, que non gañan un partido en Liga, que estaban onte discutir o porteiro cos defensas todo o rato. Iso viuse na televisión, pero en primeira plana, Que son moi bons xogadores, pero non son un bo equipo. Cuidado, moito cuidado co Celta, que ten pouco que perder o Celta agora na volta. Moito cuidado que non salga Fer, Iso sí que ten moito menos que perder co equipo francés e ademais bueno, pois o Olympique de Lyon non saiu de Vigo cunha victoria, non saiu de Vigo con ventaxa, e entón pois, bueno, pois hai que agardar o partido de volta. Eu penso que para min o máis importante é que o Celta teña un pouco máis o balón, non? Porque se o Olympique de Lyon ten o balón todo o tempo, pois vai ser sobre todo se recupera os xogadores que non xogaron embalaídos, pois vai ser un asedio moito máis grande. A min sí que me decepcionou que o Celta non tivese máis o balón. Porque penso que aínda que o León é mellor equipo que o Celta, pois esa diferenza de posesión foi demasiado grande. E penso ademais que o bo é que o León non fixo moito co balón nos pés, pero sí que tivo o balón moitísimo tempo, non? Condicionado pola expulsión, pero mesmo sen a expulsión na primeira mitade pois foi 65-35, non? Que o que importa é o que se faga co balón nos pés. E o León probablemente na casa fará moito máis co balón nos pés, pero o Celta precisa por iso ter un pouco máis de pero meter menos autobús, por dicir en palabras tan planas. Un detalle. Non sei se recordades, cando o León marca, por que o Celta de repente durante 3 minutos, 4 minutos ponse a atacar e ter o balón no campo rival, de repente? O sea, eu creo... De perdidos ao río. No, é que eles se botaron a casa. Pero vamos un 1. Antonio, vamos un 1, non un 2. Vamos un 1. O resultado era bo para o Celta con 10. Se o Celta quere, pode ter máis balón. A cuestión é, queremos ter máis balón? Non quixo ter o balón, claro. Non quixo. Eu creo que non quisemos ter o balón. Que va. O balón para ti, veña, Toliso, veña. Veña, Toliso, más o balón. Pero pensades que ese mismo tipo de plantexamento ten sentido fora da casa? Vai ser así, Antón. Vai ser 100% así o partido, vamos. 100% vai ser así. Dalle balón o León. O primeira parte, polo menos. A primeira parte, 100% vai ser a continuación disto. Yo lo dudo. A mí a Claudio le gusta llevar el balón, le gusta llevar la iniciativa. No sé. No, contra equipos lleva iniciativa o balón o Celta. Claro. Contra equipos inferiores sí, pero contra superiores. Ni con inferiores no te creas que tamén nos dos últimos partidos evidentemente o Celta non lle gusta moito levar o balón.
Eu penso que o partido fronte ao Betis pode ser un bo baremo disto, non? Porque se despois do partido contra o Madrid, no que o Celta prácticamente non tivo balón, despois do partido contra o Lyon, no que evidentemente non o tivo prácticamente nada, se no partido fronte ao Betis, pois tamén lle entrega o balón ao Betis e está a súa mercede, pois realmente sí que comeza a ser un pouco preocupante, non? Preocupante. Pero eu agardo... Sería preocupante se fose unha cousa que fixéramos de maneira obligada, pero se estamos dicindo que é cousa de Claudio, que o que decide xogar así porque considera que con estes xogadores ou que nesos partidos é mellor xogar dese xeito, e funciona, porque, a ver, é verdade que levamos 2 partidos que non funcionou, sobre todo do Madrid que perdimos, pero por que perdimos? Cun gol de rebote que entrou de pura chiripa. E o pau de Aspas. Tamén, o sea, foi unha cousa, non foi de rebote, pero foi un fallo do noso porteiro, en fin, que dentro de todo as cousas non están saindo tan mal, inclusive cando xogamos así. Exacto. Entón, claro, que cheguemos os xoves e nos metan 3 por estar metidos atrás, pode acontecer, pero eu penso que se xogamos ese xeito é porque Claudio pensa que é do xeito mellor para xogar contra o Olympique, por lo menos o que di Jorge de inicio. Pero sobre todo... Marta, Claudio tamén se pode equivocar, No, Claudio tamén se pode equivocar, pero quero dicir, ata agora pouco se ten equivocado. Bueno, no, tuvo algunos planteamentos en algún momento, para mí, bastante... E cando se equivoca o di, tamén. Sí, pero é difícil a posterior, quero dicir, eu creo que se fose adestrador do Celta tamén pensaría que... Pero sabes, perdón, solamente, pero si el mismo recoñeceu, o sea, que non é unha cuestión que eu o diga, decir, que se dá Antonio que se dá por dicir, non, é que el mismo recoñeceu malos planteamentos en algún momento. Sí, el recoñeceu. O cal o evidentemente. Pero claro, todos cometemos erros. Non vamos a ser máis papistas que el Papa ou máis claudistas que Claudio. Confúndese, lógico, pero que todo o mundo ten esa posibilidade. É dicir, é normal, pero Claudio tamén se pode confundir. Bueno, pero non, eu penso que nesto, o sea, que vendo os resultados non se confundiu. É o que estou a dicir. Bueno, porque nos estamos facendo resultadistas, sí, está claro, sí. Jorge, 2 años. Tamén penso que unha parte diso é que, a ver, se ti pensas tamén como adestrador que non diches o salto de calidade que tiñes que dar en cara a ter pezas para facer outra aí está, das competicións, pero pues, faltan cartos. Claro, a túa inteligencia é coqueteño, vou facer mellor, ¿no? Aí, Jorge, aí estamos de acordo. Pero aí sí que creo que é un mérito del. Claro que sí. Claro está que sí, que se non chega a ser por él, estamos abaixo de todo. E si é verdade que penso que a única ocasión onde se fixo mal porque se estaba pensando noutra cousa foi co partido do Ludogorets que todos falamos, non? Aí penso que foi a única ocasión onde se tirou o partido pensando que non pasaba nada, non? E foi un erro que el mesmo recoñeceu, non? Claro, recoñece. Na Liga pasou menos, quizáis un par de veces en momentos puntuais, non? Onde si recoñeceu pues, erros, por exemplo, nos cambios, en tal, pero penso que tamén unha cosa boa del, ¿no? Que cando eso pasa non ten ningún problema en decilo, en asumilo, en pensar xa no seguinte partido, pero está claro que bueno, imos ver que pasa a final de temporada, ¿no? Pero se as cousas volven a ser semellantes e polo que sexa seguimos con esta boa liña e clasificamos para volver a xogar outra vez competición europea o ano que ven, aí sí que penso que a cousa ten que ser, bueno, queredes que sexa verídico ou queredes realmente apostar por facer algo en Europa. Xa vichedes que este ano co que tiven, pois fixen unha cosa bastante decente, eu conte que se pode sair. E estou de acordo. Que queredes? Queredes que vayamos máis arriba e chegar a facer algo? Pois poñede os medios necesarios para iso. Os medios cousas, non? Penso que esa é o que Claudio ten na cabeza neste momento. Totalmente de acordo. Sí, eu tamén estou de acordo con iso. E a unha das preguntas que facía Vicente Javier, que dicía como se pode explicar que o Celta con este plantel estea en sexta posición. Eu, evidentemente, aí teño que salientar a Claudio polo traballo que fai, por como ten os xogadores enchufados. E tamén, por suposto,
pois ese baixón non en xeral Pero dixemos a calidade da Liga Española, que eu creo que aquí estamos todos con Claudio, non? É dicir, creo que para mí é a parte fundamental deste equipo, que de esta, para min, descompensada plantilla está facendo auténticos milagres, sinceramente. E iso é o máis importante que eu podo decir. Non podemos pechar un comentario sobre este partido sen falar do prepartido, non? Porque as imaxes que saíron por redes sociais mellor, e do postpartido tamén. Realmente lamentable. Bueno, postpartido non É vergonzoso. Pois os picazos das rodas. Os picazos das rodas, sí. Que é vergonzoso. Palabras. Pero hai moita xente que utiliza a excusa do fútbol e do deporte e de ser un falso seareiro para facer estas cousas, non? Eso é como cando se fala, non, dos casos de mangantes que cando é unha situación bélica pois aproveitan para facer o que queren, non? É un pouco parecido, que hai xente que está cerca de grupos que non fan mal, que aproveitan para comportarse como auténticas bestas, non? Iso é algo que se debería por máis esforzos aínda para que non suceda, non? Los guitarras desaparecieron como grupo, pero no desaparecieron sus integrantes y siguen por aí. Pero esa é unha cousa, non? Que ti tes xente por aí solta, se tes xente que pertence... E alguna dentro do campo. Claro, é que ese é un problema, non? Ter xente localizada dentro do campo, pois aí o clube ten que ser... E ya sabemos onde están, en que grado, o sea, non hai que hablar... Ya sabemos na mellor grada de Balaídos. Eso é unha tristeza. Bueno, eso se pode debatir. Non só como celtista, sino que o peor é que estamos fallando como sociedade. E a min iso sí que me preocupa moito, porque iso é o produto da sociedade que estamos vivindo nestes momentos. A mí o que me preocupa tamén o comentario que di Madela Evo, ¿no? Que claro, aí tamén as peñas que de verdade son peñas e que están en animación e que fan o que teñen que facer, teñen que ser as primeiras que sinalar a xente. Claro, esta xente non é non forma parte dos nosos, non é animación, é outra cousa, non? Pero iso é un reflexo da sociedade, justamente por iso. Porque moitas cousas na sociedade en xeral non se farían se non houvese xente que cala e que traga e que permite. Entón, eso é justamente. Estamos transportando o problema social ao fútbol. E ese é o problema. O fenómeno ultra é un fenómeno moi, por desgracia, moi expandido. Pregunta yo que le está pasando a que le está pasando a tanta xente, pregunta o que le pasa a Yone Belarra, pregunta o que le pasa a Sara Santolaya, pregunta yo que falta. ¿Qué están facendo? Violencia pura e Tamén vimos no pasado que se hubo unha liga e uns clubes que tiveron problemas cos ultras e con esas cousas foron os ingleses. E foron quen de acabar con iso dunha forma bastante eficaz en moi pouco tempo, non? Non digo que estea eliminado de todo, que non é así, pero realmente se hai unha vontade política dos clubes de acabar con iso, se acaba con iso ata un porcentaxe moi elevado, non? Pero vos non pensades que isto é un problema realmente social nestes momentos? Hai unha violencia verbal e mesmo física na sociedade. Eu non asocio a isto. Claro. Eu non asocio a isto, pero bueno. E iso procede do fascismo, que é o que se está pegando esta sociedade. Joaquín, cal é a túa visión? Non, é que, a ver, o tema é que eu non asocio isto. Eu isto asocio o típico e máis que coñecido fenómeno ultra, e non foron non, Antonio, que non foron a fiscar os franceses por ser franceses. Pero Joaquín, o fenómeno ultra está campando por sus respetos na sociedade española nestes momentos. Non, menos que nos 90, menos que fai 15 anos. Pero ti estás olvidando o que está pasando en España, ou non? Sí, por suposto que sí. Pero estamos falando do fútbol ou fora do fútbol? Esto non é un problema. Eu falo do fútbol. Eu penso que está falando do fútbol. Pero é que o fútbol non escapa. Eu falo do fútbol. Vale, Antonio, pero isto non foi unha pelea. Pero unha cousa, Antonio, pero isto non foi, quero decir, a segunda parte das rodas e todo ese patético, pero a primeira pelexa que hai, ao lío que foi entre ultras do Celta e ultras do Lío. No, perdona. Foi violencia
provocada por los ultras do Celta. Con Sí. Sí, Antonio. En respuesta, sí. Pero eso, empezaron a romper todo. Estaba Sí, es patético. Pero eso no es fascismo, es falta de educación. No, eso es falta de educación básica. Eso es falta de educación. O sea, ¿qué tiene que ver el fascismo aquí? ¿Qué tiene que ver el fascismo? ¿Cómo que tiene que ver? Esos son auténticos fascistas. Os tipos falta de educación. Bueno, él echamos así un mismo. corte de mangas. No. Un corte de mangas. No. Cuando van y destrozan. Vamos, hombre. La educación es lo que nos está trayendo la derecha. Un segundo. No. Que remate Joaquín. Un segundo. Que remate Joaquín, que está comentando. Un segundo. Que empieza en casa. Por favor. Un segundo solo. Eu vou explicar porque... Voy a marcharme. Sí, marcho, porque si entramos aquí a justificar que no es fascismo. Pero unha pregunta, Antonio. Unha cousa, Antonio. Unha cousa, Antonio. Vale, Antonio. Unha cousa. Os que fixeron es... Vale, unha segundo. No, pero non entremos niso, que eso non entra aquí. Pero unha cousa. Os que fixeron iso, Antonio... No, Antonio, escoítame un segundo. Pero, por favor, Antonio, escoítame un segundo. Antonio, un segundo. Os que fixeron eso, defínense como antifascistas. No. Vale, o que te queiras. Pero no, eu non compro nada, Pero tú también te puedes definir como quieras. Pero eso sí, vale. Pero puedo explicarche. Vale, moi ben. Se queres explico. Vale. Se queres explico un pouco cal é a perspectiva. Y a ti estás en Suecia y no sé cómo vivirás. Vale. Pero estamos viviendo aquí cosas que a mí me están amargando o día a día. Pero estamos a falar agora do día a día e non estamos... Pero que non é do día a día. Sempre do mismo lado, Fernando. Estamos a falar do mismo caso... lado, Fernando. Estamos a falar do caso... ¿Qué lado? ¿Qué me dices? Estamos a falar do caso... De lado, ven del mismo lado. Pensad de dónde veñen. Estamos a falar... É increíble lo que está pasando. Joaquín remata a... Falta de educación, Antonio. Mucha falta de educación. Que non é cuestión de educación, non. Claro que sí. Cuestión de educación, non. Educación básica. Es una falta de educación cuestión de educación. Claro que lo es, hombre. Claro que no, hombre, que no. Sí. Que non é cuestión de educación. Remata máis alá da educación. Non ten sentido. Si desde pequeñito te educan como tienen que educarte, de mayor no haces eso. Eu xa non quero seguir. Mira, si vas dicir, vas pedir puntuacións porque eu quero cear. Quero cear puntuacións a martes. Estou moi queimado o que está pasando na sociedade española. Pero non estamos a falar do que está pasando na sociedade. Estamos a falar deste caso en particular. Este é un reflexo do que está pasando. É un reflexo en particular dos aficionados que entraron... A xente lle daba vergonza chamarse fascista, hoxe teñen o gusto de disfrutar. Pero eso non ten que ver con isto, Ten que ver, todo ten que ver. Nada está, todo está relacionado. Non ten que ver coa explicación cousas que saen así de repente. No. Hai que ir un pouco máis ao fondo, e non quedarse na superficie nada máis. Eso está ben, eso é o que está pasando. As análisis que se fan son moi superficiais. Moi superficiais son, Remate a explicación. Nada, mira. Que remate a explicación. ¿Vas a pedir os puntos ou non? No, que non vamos a pedir os puntos, así que o martes. Vas a pedir algún resultado para un partido? Xa o dixemos no programa anterior, non simplemente ia rematar o do Olympique, xa o dixemos. O do Olympique é para o seguinte programa, non para este, pero Pois entón eu digo boas noites, sodes maravillosos, pero eu non sigo hoxe aquí, vale? Bueno, pois un saúdo para todos, pero sinto moito, pero non estou disposto a escoitar certas cousas, vale? Non estás disposta a escuchar que non estás de acordo contigo. No, perdona, mira, as persoas poden ser respetables, pero as opiniones non son todas respetables. Así de claro. Pero bueno, Antonio, claro, pero Antonio, cuando no te dan la razón, a la Celta, punto. No podes eliminar. Tamén hai que escoitar un pouco, ¿no, Antonio? Digo eu. Deixa do menos rematar a súa explicación. Pero queres escoitar cal é a miña lectura? Me está desfacendo mal. Así que entonces prefiero
cortar polo san. Pero que non deixes rematar a explicación. Claro, que non escoitaches nada do que dixen. Claro, Antonio, simplemente quería... Hombre, si me está diciendo que eso es falta de educación, por favor. Pero claro no que está, sí. pero Es eso una no barbaridad. Joaquín, no Eu tivo non podo oportunidade de escoitar isto responder. cando se collen paus e se collen paus e se tapa cara, Sí. que eso me falé desde falta de educación. Coño, No, claro. alguén moi No, mal no, no, respondo. Joaquín, Claro. non tivo a oportunidade de responder. Claro. Yo estoy respondiendo a Fernando claro. que todo que veña así un pouco da dereita lle encanta. Vale. No, Que paso, no. Ya Que no. ves. Que no. Responde. paso de Joaquín. todo. No, No. siento moito. Sí, pues pasa, mejor. Siento Venga. moito. Bueno, Hala, venga. Hasta Estemos luego. lutados. bueno, Hala. Me marcho. Ale, Hasta logo. mañana. Chao. Chao, chao. bueno. Hala. Nada. Que no, Que vos é un que tema non te moi de- quente, pero tampouco falta. Vale, elimíname. Sí, pero bueno. Saio do programa. Bueno, pois sabe o Eu programa, entendo que é un tema moi... Sí. pero o que eu quería era a resposta, era a explicación de Joaquín, porque o que estamos falando aquí non é realmente se isto está relacionado co fascismo, non está relacionado con fascismo, estamos a falar desta situación. Esta situación ten que ver co que estaba a comentar Joaquín, que é moito máis complexo do que... É moito máis complexo do que todo iso, claro. Sí. Joaquín. Claro. No, eu quería decir que, por supuesto, que eu non penso defender a violencia, ningún tipo, e sobre todo quero decir que este tipo de oportunidades de fútbol europeo é unha boa oportunidade para coñecer xente de fora, falar de fútbol. Eu coñecía a xente magnífica aquí en Suecia, en Vigo, en moitas partes do mundo, falando de fútbol, e incluso hai certo hermanamento con equipos a partir destas cousas. Eso es civilización y educación, es eso. Exacto, pero eu quero decir que nesta ocasión os grupos ultras do Lyon e do Celta, persoas que podo estar de acordo que son xente perigosa e xente que non vou defender, pero o que pasou foi que os ultras do Lyon presuntamente chegaron aquí, empezaron a pintar esvásticas, pintar por enrima dos ultras do Celta, e a vandalizar un pouco Vigo, dentro dos seus mundillos ultras de Telegram. Eu teño un pouco de información non de tropas dos ultras do Celta, pero teño xente que está por ali metida, e se ve que o que pasou foi iso. Os ultras do Lyon chegaron e aliaron en Vigo. Non foi unha aliada como vemos, pois, non sei se lembrades un vídeo dun ultra non lembro de que equipo, pero bueno, que unha pelexa tremenda que hubo en Bilbao fai uns anos. Entón, os grupos do Celta, quero decir, organizarse e decidiron facer esta tolemia que foi empezar a violencia e quero decir, son xente que está, por desgracia, metida dentro do mundo do fútbol, perigosa, bueno, hai xente que dirá, pues está justificado sempre pegarlle a alguén que sexa nacio, así, bueno, non sei, é un tema complexo, é un tema que por desgracia salpicou esta eliminatoria e veremos se non salpica máis a volta, porque iso é despois do postpartido de que Antón, creo que isto ti non o liches, que foron parece que ser ultras do Celta a pinchar os coches que estaban alquilados desde Portugal. Vale. Pois hermanamento entre clubes, vamos, facendo estupendo todo. Non sei, pareceme un pouco lamentable todo, pero bueno, tanto por parte do Lyon como por parte do Celta, bueno, o problema vai ser a semana que ven que van 3.000. Para mí non é justificable en absoluto. Nunca quise justificar, No, xa sei que non, pero quero dicir que para mí non é justificable nin a violencia, nin que se critique a violencia en función de que despois vai haber outro partido de volta, porque o verdadeiramente preocupante aquí é que esta xente, sexan os que van en contra dos fascistas ou os propios fascistas, utilizan o fútbol como un escudo para a violencia, que é o que realmente a mí me interesa do debate. A mí non me interesa deste debate se o que pega é un fascista ou non é un fascista ou quen é o que pegou. O que me preocupa é que esta violencia está a escudarse no fútbol coa axuda, en moitos casos, dos propios clubes. Habría que aclarar que es fascismo para hablar de eso. Pero é que eu non es outro debate, No, pero estamos falando da violencia. É un debate diferente. Eu estou a falar da violencia. Eso sí, pero es distinto. ¿Por qué esta violencia no fútbol? Eso es lo que tenemos que hablar aquí, no de fascismo. En moitas ocasións, ademais, co beneplácito dos propios clubes. Eso es de lo que hay que hablar, de la violencia en el partido, no de temas que no tienen que ver. Bueno, podemos falar de temas que están relacionados,
Pero eu penso que o que realmente hai que condenar é esta violencia que se utiliza o que está utilizando o fútbol como pura excusa. Sí, sí. Para que Claro, que ao final esa xente o Celta lle importa un pito. O Celta e o León calquera cousa, non? Claro. Realmente non son ni xareiros que vayan coas familias de viaxe a ver un partido, ni xente que va, sabes, que está máis vinculada con iso. Eu tamén penso que este tema, ás veces, pois, Antonio exáltase desta maneira, e cando di o tema do tema social, penso que ten que ver un pouco con esa cousa de que é verdade que é o mesmo que un grupo de xente pois, que non está participando para nada faga estas cousas como cando pois, en calquera conferencia, en calquer Ateneo ou en calquera universidade ou en calquera clube de lectura, cando alguén ven pois, que hai un grupo de xente que non lle gusta, pois tamén hai xente que entra, que tira pedras, que monta apoios que non teñen que ver co contido das cousas que ali están a pasar, non? A eso ia eu, claro. Penso que Antonio va un pouco por aí. O tema social é que eso está pasando no fútbol e tamén está pasando en máis actividades. Claro, é que esa xente violenta. E eso é fascismo, falta de educación. Traballa con nós, vai ao supermercado con nós. No, esa, a ver, eu tamén sí creo que a eso se lle pode chamar fascismo se pasa tempo e de repente pois hai cousas máis organizadas, non? O problema é que, claro, a principio eso ninguén o ve, ninguén o chama así porque esas cousas sempre se chaman desa maneira cando pasa o tempo e temos pois o caso histórico, ¿no? para botar unha ollada e tamén é verdade que cando se usan ás veces certos termos pois en exceso tamén se corre un pouco o risco de que perdan valor, ¿no? Pero penso que todos temos unha parte de razón, todos estamos no mesmo barco, ¿no? Son cousas que non queremos ver en ningures, ¿no? Ese tipo de violencia chámese como se queira, en un entorno, sobre todo, onde pues, temos eso, cousas deportivas, culturais, sociais, e eso penso que é un pouco por aí, ¿no? Pero la pregunta es, ¿de dónde viene eso? ¿Desde pequeñitos, desde casa? ¿De dónde viene esa forma de pensar? É unha combinación xeral. Eso é difícil. É unha cousa que... Claro, eso é un... Tamén porque cambiou bastante. Eu podo explicar como é o perfil do aficionado do Celta que acaba sendo ultra. Pois o Celta é parte da túa vida, ti vas ao estadio tranquilamente, non necesitas ter un contexto familiar complicado, que é esa. Entendes, dentro do Celta, pois que hai unha idiosincrasia dentro da grada de animación, e non sei que e tal, e xuntaste cos 4 ou 5 máis activistas ou que queren facer máis cousas, non sei que e tal, empezas facendo pintadas, empezas facendo pseudo-vandalismo e tal. Bueno, a historia dos celtarras nos 90, e agora pois parece que temos un grupo novo de ultras que se definen a sí mesmos como antifascistas. E que a min eso é a gracia que me pixo, que se definen a sí mesmos. Entón, os de ultras do León viñeron aquí, fixeron as súas esvásticas, as súas cousas tal, e o mellor xeito que se ocurriu a eles de suceder todo, pois foi sus cardios. Pero tamén é certo que, como mencionabas, o tema dos celtarras dos 90 non está a parte do que pasaba nese momento en toda Europa, nos 90. Quero decir, estábamos en toda Europa e no propio Vigo, claro. Un movimento social que pasaba de descontento que estaba pasando na Europa daqueles anos, que tiña o seu reflexo pues, en Reino Unido, en países nórdicos... En todos os países, todos. Todos os países. Entón, claro, agora penso que tamén Antonio ia un pouco por aí. Agora está empezando outra vez a volver a pasar algo parecido, porque vemos un reflexo de cousas, non? Pero bueno, que é un tema máis complexo É moito máis complexo e supera o fútbol e supera o fútbol, supera todo. Certo. É complicado diseccionar o tema, é un tema moi quente. Tamén é verdade que falando solamente de fútbol, eu tamén estou de acordo no que dixen antes, ¿no? Que os clubes sí que teñen unha capacidade para xestionar que pasa o campo máis grande do que parece. E de feito, cando o clube, o caso do Atlético de Madrid, por exemplo, cando o clube di isto se termina, e xa está, é que unha cousa, eles teñen a chave que deixan para que xente concreta meta pancartas, cousas extrañas, e agora pois é máis control. Se organice.
claro, que organice. Os clubes teñen poder para controlar iso dentro do seu recinto. O que pase fora xa é cousa pois, da policía e da sociedade en xeral. Pero dentro do clube, vamos, dentro dos campos, o teño claro. Cando pasa algo é porque os clubes non fan o que teñen que facer. E ademais é unha longa historia diso. En España e en outros lugares. En Alemanha, en Inglaterra, como ben dixeches antes. Pero sí que é certo que en Inglaterra é algo que se ten arranxado ou, alo menos, paliado dun xeito importante, non? Entón, excepto Millwall. Bueno, sí, efectivamente, Millwall non, pero sí é certo que se sabe quen son estas persoas, se hai, evidentemente, identificacións policiais, pois... É doado saber quen son. Ayer me dijeron que el Celta le va a... Claro, falan de xente, os que non son abonados non, pero entre esa xente penso que se fala que hai xente que había como 20 persoas que tiñan carnés de abogado. Pois que son moi claro, esa xente con eses carnés se acabou. Sí, es que lo va a hacer. E non voltan a entrar nun campo de fútbol na súa vida. Claro, é que tan sinxelo como iso. Sí, y el Celta lo va a hacer, me dijeron ayer. Sí, eu tamén escuché que sacou un comunicado diciendo que ia a votar a toda a xente que se identificara que hayan a votar, sí. Pues Marta, en breve ya te veo como abonada, ¿eh? La lista va a correr. No hai mal que por bien no venga. Entre a lista e a nova grada, penso que os que estades aí ides entrar. Sí. Por favor, que se sea pronto. No es por apoyar la violencia, pero mira, yo qué sé, en este caso. Bueno, eu quería rematar con ese tema porque cando eu me erguín o día do partido, pois realmente quedei moi mal lendo os artigos periodísticos, vendo as imaxes e todo iso, porque eu penso que evidentemente non vou ser tan iluso de pensar que a violencia pode erradicarse completamente, que non vai ocorrer nunca, pero evidentemente nun partido como este que ocorra iso antes, que quente ainda máis o partido, que complique as cousas en xeral, que un partido como este, que non ten por qué se convirta nun partido de alto risco, pois realmente é realmente moi triste. É un tema moi complexo que evidentemente trascende o fútbol e trascende tamén o eiro do Barceleste, pero, bueno, tiña que ver co Celta, eu quería traelo a colación. Última pregunta para rematar o programa. Pensades que o Celta pasa ou pensades que o Celta non pasa? Non vou pedir, evidentemente, nestes intres, unha porra... Porcentaxe, un pouco. Un porcentaxe, quizáis. A semana vindeira, pero quero saber se tedes esa sensación de que o Celta pode pasar ou non pode pasar. Evidentemente, Antonio pensaba que non, eu tamén penso que non. Penso yo que el otro día dije que no, dije 2-1 y dije que no, casi acierto el resultado, pero bueno, viendo lo que vi ayer, ya el no es tan claro, ya no es un no tan rotundo. Me parece que hay opciones. Y que nos venimos arriba. Sí, no, pero con fundamentos, no por sacar. Pero tú esperabas un Lyon moito mellor que isto, ou que? Sí. Se venía hablando tanto del Lyon, sí, que si líder de no sé qué, que si no sé cuánto. Una cosa, El Celta, lo bueno que tiene es que juega sin complejos y sabe a lo que juega y no cambia su guión por el rival. Y eso es un meritazo terrible, eso es tremendo, eso es muy bueno. O Lyon, entre novembro e decembro e xaneiro, o Lyon hubo un tramo de tempada que ganou 13 partidos seguidos. Sí. Sí, 13 partidos seguidos. A ver, tamén hai que dicir unha cousa do Lyon respecto a que gañou todos os partidos da liguilla menos un, que foi o do Betis. E tocaron todos os equipos menos o Betis que foron eliminados na liguilla. Maulas tocaron. Entón, a ver, sí, claro, eso tamén, a ver. No formato que tenemos agora tamén é un dato que hai que considerar. Cando alguén queda o primeiro e gaña 14 partidos de 15, pues tamén hai que ver os rivales que cada un tivo, ¿no? Entón, onde quedaron, claro. Pero igual ten o Lyon un toque da morte, que se te toca o Lyon vas fora. Claro.
O León é mortífero, a mí no me puedes quitar la ilusión de eliminar a Benítez, joder, con ese partidazo histórico. Por favor, agora que Benítez vai a eliminar o Betis. Teño esa ilusión. Imaginade que Benítez en Balaídos eliminando o Celta facendo así, como Gladiator. Cómo ganó ayer, es increíble. No se lo cree ni él. Fútbol. Vi aquí, Víctor, que o León non lle deu nin de lonxe a sensación do equipo do Bolonia, non? Faltaban moitos xogadores. O Bolonia xogou mellor. Pero o Bolonia o León vai quedar fora mans da Roma de Brian Zaragoza, Fer. Ah, sí. Por ese outro lado. Quedaron Ese outro lado do campo. Sabes, Fer, que Brian está brillando en Roma. Ah, sí. Sí, No, ¿Pero por qué? ¿Por qué? ¿Porque le está dando mucho el sol? ¿Cómo es? Está brillando las copas de Roma, así. Últimos tres partidos, 0 minutos, 45 minutos onte, primer cambio da Roma. Bueno. Pues Fernando pensa que non, pero xa non o ten tan claro que o mellor hai máis opcións do que el pensaba. Que pensades os demais? Marta, Joaquín, Jorge, xa sei que non apostades. A ver, eu penso tampouco, que... Pero que pensades? Pasa o Celta ou non pasa? Eu penso que o que dixo Claudio onten, que ninguén vai a pensar que este equipo se vai a render, non? Vai ir ali con todo, estes rapaces van a decidir creer. Con iso xa se ten moito gañado. Posibilidades, claro que hai. En 90 minutos, claro que, pero hai con León e con calquera. Hai posibilidades. Sí, entón, probablemente nunha porcentaxe estexa máis para o León, claro, pero nós tamén temos as nosas opcións e vamos a xogar. Entón, eu penso que sí, hai posibilidades. Poucas, pero hai. Estou de acordo con iso. Se falamos de porcentaxes, pois o mellor estamos un 70-30, bueno, sí. Pero é un 30%, quero decir. Claro. Yo digo un 60-40. Yo digo 60-40. Bueno, eu sou un pouco máis optimista, pero sí, por aí, evidentemente teñen máis, ¿no? Pero claro, todos somos... 70-30, ¿para quen? ¿Para quen, Jorge, o 70? Para sobre o papel para o León, pero eu conformo con 30%, sabe? Bueno, cousas peores, cousas peores se dieron, sabedes que hubo pues equipos que iban ganando 1-0 e perderon Champions 2-1, equipos que iban ganando 3-0 descanso e perderon Champions por lo mesmo. Ao final nunca se sabe, ¿no? Pero bueno, despois do visto en Balaídos, eu estou un pouquiño máis con ese porcentaxe. Penso que non é unha cosa tan machacante de que vamos perder seguro. Penso que non é así. Alguén lembra o que dixen a semana pasada? Sobre a posibilidade de pasar? Sobre a eliminatoria, como iba a ser? Claro, eu non estaba no programa. Que ia ser derrota despois remontada? Dice 1-1 e pasamos en penaltis. Sí. Pois ainda pode ser. En penaltis? Ai, Dios. No, escoitade, eu penso que é algo moi posible. Quero dicir, vendo que imos outro día, podemos ir desa maneira. En penaltis un día do Albacete, non sei, Entra Iván Villar. Albacete tiñemos a outro porteiro, non? Cuidado. Pero nos fallamos todos os penaltis. E dis iso porque estás no que dixe eu. Entón, cando vamos aos penaltis, entón é cando Claudio cambia e quita Radu e pon Iván Villar, non? Iván Villar. Va a haber dúas imaxes icónicas nesta Europa League. Iván Villar mandando cara ao velodrón, así. E logo Rafa Benítez con Panathinaikos en Balaídos como Gladiator no medio do campo, así. Bueno, se pasa, porque claro, eso tamén haberá que ver. Bueno, sí, eu penso realmente que se o Celta pasa a meirán de posibilidade está nun empate, unha prórroga e todo iso. Non, eu vexo difícil que o Celta poida gañar en León, non é imposible, pero eu son bastante... Despois do empate a 1-0, as cousas son un pouco diferentes, pero... Unha prórroga eu penso que nos penaliza,
non Sí. temos, eu penso que temos menos fondo Sí, claro que sí. para aguantar Sen unha dúbida. prórroga ali, entón No, vai ser difícil, vai ser evidentemente. complexo. Eu teño moi poucas esperanzas, niso sí que estou con Antonio, porque penso que é difícil. É moi difícil, e despois dese empate no último minuto, pois as cousas cambian bastante, non? Un 1-0, e ademais con esa sensación de resistir, non? Durante prácticamente toda a segunda metade, se tivese o Celta gañado 1-0, eu penso que as cousas serían un pouquiño diferentes, pero con un Eu, Antón, vexo máis vou complicado. eu vou máis contento con un que con un 0, fíxate. Pero por qué? Porque, porque un 0... Que sí, vou explicar, deixa explicar. Porque con un 0, o Te Celta vai ia sair... confiar. Te vai confiar. Extremadamente, vamos, non como decía Antonio Bus, iba a poñer aí, vamos, o tranvía de Vigo, que xa non existe. E con un, eu creo que o Celta vai lanzarse un poquinho máis. Ten complexos, sen presión. Mira, estamos aquí, corrixírome moi ben no chat, por certo, nada de velodrome, o Park, Olympique Park Stadium, non sei, Park Tengo Olympique un nome Lyonnais. de empresa, pero non sei Sí. cal é. Grupama, efectivamente. Bueno, pues seguro que está Florentino Pérez metido por aí. Bueno, que eu creo de verdade que este Celta así, con unha sensación de, bueno, o normal sería perder esa impresión e tal, eu creo que o Celta, cuidado co Celta, xa o dixe, cuidado co Celta, que non son tan bons Olympique en defensa, que van a liar unha traca en defensa. Estou vendo xa este que se chama Mata vai liar unha na volta tremenda. Cuidado co Celta. Eu doulle, a ver, agora en serio, doulle un 60-40 a favor do Lyon, pero vexo un Celta capaz de ganar fora de casa, sin ninguna dúbida. Eu diría 65-35 como a posesión no partido de Balaídos, non? Iso é como vexo eu. Bueno, pois, venres pola noite, só queda darvos as grazas por estar aí nun programa que tivo as súas partes caldeadas, pero que queríamos facer porque o Celta en oitavos de final, empatando na casa fronte ao Lyon, un moi bo equipo, pois non ocorre todos os días ou todas as noites, así que, bueno, pois había que estar aquí nos micrófonos do Bar Celeste. Marta, moitas grazas por pasar un anaco de tempo connosco un día máis. Nada, grazas a vos por convidarme, nada. Temos que creer. É o que nos queda, non? Hai que creer que nos está, ata que nos deixen. Sí, dende logo, así é. Hai que escoller creer. Aí o dio de 6-7. Jorge, disto sabe máis a miña filla que a min, así que eu non... E a miña tamén, sí. Tamén Iago Aspas, polo que parece, non? Por algún meme que vin por aí. ¿Qué es eso de 6-7? Jorge... Na cousa dos nenos, 6-7. Explícote agora, Per. Unha cousa dos nenos, pero cada vez que eu explico que xa hai referencias ao 6-7 en las obras shakespearianas, os meus fillos pasan de min. O sea, claro. Vas a ver ti, eso é un meme, papá. Iso Jorge daría para un programa especial, falar do 6-7 nas obras de Shakespeare. Se pasa o Celta, facemos un seminario. Houbo xente que xa o fixo e uns vídeos estupendos en Instagram con pero todas o que temos referencias. Agora, Jorge, gracias a iso, é unha conexión directa entre Shakespeare e Iago Aspas, porque Iago Aspas fixo así e o 6-7 xa está nas obras de Shakespeare tamén, non? Non sei se as leu ou non, pero conexión hai. Pois digoche unha cousa, Anton, eu contra o Lyon poño Aspas antes que a Shakespeare, Eu tamén, a cada un o xogo que lle toca. Claro. Grazas, Jorge, por estar aquí unha vez máis, 2 veces nunha semana, e que teñas unha boa fin de semana e vémonos pronto. Grazas a vos, estes programas especiais casi son tan longos como os ordinarios. Sí, que sí, pero se te das conta, foi unha hora máis ou menos e despois vou e saco o tema dos ultras. Pero unha cousa, ti
Ti tiñas eso na cabeza como adestrador do Olympique de Lyon coa falta segunda a... Exacto. O tiñas claro que cando esto se remate, saco tema quente... Debería terlo sacado no comezo, ¿no? Para ter un Sí. pouco máis de control do tempo, ¿no? Pero Sí. pero bueno, sí foi. Joaquín, que é realmente o artífice, porque él foi o que me escribiu e dixo Joder, que culpable. un programa especial. Sí, merece ocasión. Vémonos o martes a ver se podemos falar pois un bo partido en Sevilla, xa quentando motores para Para os xoves. É unha cousa que tamén penso que é importante salientar xa de remate, aínda que non pasemos, penso que non podemos esquecer o bo papel que penso que o Celta de Xiraldez fixo na competición europea. Pero imos pasar, non te preocupes. Eu penso que vamos pasar, pero bueno, falamos disto neu. Eu penso que non vamos pasar, pero estou de acordo en que o papel tanto se pasa como se pasa xa é magnífico, pero mesmo se non pasa, moi bo papel do Celta nesta Europa League e a ver se podemos voltar a Europa. Joaquín, moitas grazas tamén por estar aí e por propor este programa especial de venres. Pues nada, creo que a ocasión o merecía. Xa falaremos no bar Standard Edition o martes. Xa veremos se é un deluxe, bar deluxe, os xoves ou o venres falando de como, tal como dixo Fernando, o Celta de Vigo gaña 0-2 con doblete de Ferran Juglar. Yo no dije eso, pero bueno. Xa sei. Era por darte asistencia, Fernando. Se iso é así, entón hai que facer xa unha cousa extra, pero esa mesma noite, quero dicir... Bueno, se é así, facemos un all night. Facemos un all night. 6-7 podemos. Un maratón. A ver, se pasamos, os xoves, Fernando vai ir aquí a miña casa a ver o partido. Vai a estar Susi tamén, eu penso. Facemos un directo final. Se pasamos, non? O sea... Es por la tarde, además, 7:15, ¿no? Claro. Certo? Sí, é por la tarde. Sí. Vas a poder verlo, Antón? Sí, por suposto. Vale. E ademais, como é unha hora menos, pois... Sí, nos tamén, además, como coincide que día festivo, logo o día seguinte non hai colexio, penso que vai... Non hai problema se para ver partidos ou que sexa. Sí. Eu traballo ata 7. Analizamos o rival porque xa imos ter o Friburgo ou quen é outro? Friburgo ou Genk. Xa facemos todo. Sabes, estou estudiando a plantilla do Friburgo agora. Sí, que confío tanto na que vas a pasar. Estou vendo xa, vendo a plantilla do Friburgo agora mesmo. Fernando, gracias por estar aí tamén e nada, a ver se o Celta pasa a cuartos, que é o que nos gustaría a todos. Nada, hago un llamamiento desde aquí a la educación en el mundo, a que mejore, a que los profesores. Y sí, ojalá pasemos y nada, nos vemos en unos días, el martes. Martes, 8 da tarde noite en Vigo, bueno, despois dun partido fronte ao Betis, a preparar o partido do Lyon. Para eses dos partidos, imos dar un berro celeste, sacando aquí o banderín que teño xa de hai moitos anos. Guau, ese vintage, Sí, do mesmo xeito que... Yo tenía uno más grande y así como en triángulo, pero del estilo. Bueno, esa é unha das... eu non a teño aquí. Eu casi podo poner fondo de pantalla completo. Imos facer pantalla completa para que se vexa iso, porque... Eso é grande, claro que sí. Agora lo podes sacar. Entera. Bueno. Perfecta. Magnífica. Bueno, pois iso, imos dar ese berro para que o Celta poida, se pode ser, chegar a eses cuartos de final e despois xa veremos que pasa. Preparados, preparadas? Vamos. Como sempre, o de sempre. ¡Ala! ¡Celta! ¡Celta! Celta.